Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. A morte, o gran misterio nunca resolto que ocupou as cavilacións e as inquedanzas de todos os povos. Ver a morte de cerca foi entre nós unha das primeiras experiencias da vida e acaso estea deixando de selo. Sen embargo, ver a morte como parte da vida axuda moito a asumir con equilibrio o destino que un ten como ser humano. Acertarán aqueles que saiban atopar o punto medio entre a ocultación e a exhibición da morte. A morte é simplemente a perda da vida. Baste e punto. Eu non digo que estuvera desexando que morrera alguén para ir a un velatorio, pero, en todo caso, xa que morría alguén, estaba desexando ir ao velatorio. Eu creo que hasta o morto tiña ganas de levantarse para rir. Os velatorios 24 horas. 24 horas nas casas. E iban os veciños todos, rezarlle o rosario. E iba, xuntábase os veciños e todos, sí. Antes os velatorios eran moi aclados. Y mis cuñadas a la hora de terminar pasaban una bandeja muy tapada con un pañito blanco, con onzas de chocolate, con pedazos de pan. El que quería café iba a buscarlo para allá. A veces daban un puño de café, hasta iso agradecías, porque moitas veces moitos eu creo que hasta iban por eso, máis que por acompañar ao difunto. Iban ás casas e veña café, veña coñá, veña isto, veña outro, e non daban salido. Eu desa maneira vivía un pouco de augardente porque na casa ainda era un neno, un adolescente, non me deixaban beber, pero ali podía beber. Xuntabas a aldea toda para repartir os traballos da casa, para que a familia do difunto non tivera problema ningún. Iban os veciños facerlle de comer, a cuidarlle o gando, cuidarlle, facerlle os traballos que tiñan os veciños, hasta que se enterraba o difunto. E despois, esa xente toda que traballaba quedaba a comer na casa do difunto. Cosías unha fornada ou dúas de pan para despois lle repartir aos rapaces ou á xente maior e darlle un pedazo de pan a cada un que iba ali á porta. Cocían un xamón con patacas enteiras e viño bastante para fartar a xente e facían unha festa. Y a lo mejor había 30 o 40 personas, más los sacerdotes, que todo el mundo trataba de llevar los más posibles. Ten habido moitos accidentes de fundirse pisos dunhas casas vellas e xuntábase, sobre todo, cando era a xente que tiña moitas simpatías, xuntábase tanta xente que tense fundido aquelo e ten habido mortes, incluso. Era unha cousa peligrosísima. Dixo, eu xa serei o primeiro que morro. Dixo, e facedo o que queirades. Dixo, pero se alguén morrera antes de min, dixo, na nosa casa non se facía comida, non se acendía lume. E dixo a mi madre, tranquilo, José, que non hai para ti nin para ella. Dixo, aquí non se fai comida para ella. Adiós, non a fixemos nós, acabou eso de facer comida. En torno do cadáver se puñense sillas, estaban ali, uns rezando, outros falando, pero na maioría, terminábase contando chistes. Terminaba contando chistes do propio morto, ou incluso aqueles contos aquí. Ali era xa unha tertulia, e despois baixaban para a cociña, e na cociña incluso había bromas xa de todo tipo. Claro, había quen se quedaba a dormir, entonces os que non se quedaban aproveitaban de coselo a unha silla, de coser un ao outro. Había cousas que, claro, eu creo que hasta o morto tiña ganas de levantarse para rir.
levaron unha jaliña, a un puxeron encima da caixa dun morto, depois a jaliña bateu as alas e os que estaban moneando ao despertar colleron medo. Non intervenía o morto, pero algunha vez hasta intervenían os familiares contando os xistes ou polo menos escoitándoos. Non se iba para máis nada que para contar contos, eso. Era unha forma de divertirse un pouquiño, de pasalo ben a xente. Eu non digo que estuvera desexando que morrera alguén para ir a un velatorio, pero, en todo caso, xa que morría alguén, estaba desexando ir ao velatorio. Chama a atención como nunha cousa tráxica se mezclaba isto, mesturábanse de tal maneira que xa non distinguías se estabas nun velatorio ou estabas nunha sesión de pasalo ben. Ademais, ali, como non podía rir, era o peor, porque é cando máis gana che dá de rir. Ai, eso o que non lle doía a persona faría, claro. O que lle doía, eso non o facía. Tan pronto se vía que morría, había que vestilo, porque senón despois non se daba vestido. Vestíase ca roupa mesma que tiñas, pois aí vestías, me puñas de traxe, tamén puñas zapatos, e ti a tua, unha filla tia tamén lle puñas un vestido, ou do que quixeres ti, ou... A muller compralle uns zocos. E cando o día que morreu, pobriño, que morreu no hospital, e que tal, vestiron-no. Morreu, saleu do hospital dali, saleu. E claro, meteron os zocos. E a muller non se acordaba do morto. Ai, os zoquillos que te acabo de comprar, ai, Dios mío. Ai, os zoquillos, todo o tempo do enterro, todo o tempo así. E non, mira, xente morríase de risa, non se acorda máis que dos zocos, non se acorda do marido. E despois, cando salía difunto, a xente salía ás ventanas e choraba: adiós fulaniño, que non te vexo máis, adiós que non te vexo máis. Viño ao cura, buscalo, e levábano da casa ao lombo entre 4, e iban remudando polo camiño. As funerarias que tiñan unha carroza que iba con cabalos. Levaban as carrozas, tiñan unha carroza moi adornada, onde levaban colgadas as coronas e todo eso, e logo depois iban con 2 cabalos. E o que era rico, que tiña medios, e por distinguirse un pouco, levaba 4 cabalos. Se era rico, levaba cabalos blancos. Si era rico. Si non podía, eran cabalos castaños, negros. Era todo de negro, con plumachos. E todo o mundo detrás e outro. Pero claro, levaba unha porrada de tempo, porque en cada rato paraban a botarle uns responsos que lle chamaba. Iban tirando algún dinero, berras desas de cobre que había entonces. Daban responsos de unha peseta, de 2 pesetas, paraban ali aos curas, iban 4 ou 5 curas, cantaban os responsos e levaban un entierro, botaba 2 horas para chegar ao cementerio das casas. Chegaban á iglesia e había a misa, o caudano, o que fose, o enterro, e ala. Depende a familia os cartos que quixera gastar no entierro. E se non quixera gastar, puñalle de curas. O que non podía levar 4 levaba 3, o que non levaba 3, o que podía máis levaba 4 ou 5, eso todo. Despois, cada prova enterraba o seu pai como pode. E eso depois había que pagarlle un enterro ao cura, claro. Iso já. Depois pagábase un enterro. Pagabas os responsos toda a ronda do ano para celebrar o cura antes de misa os responsos. Cada un polos seus difuntos. Hasta que houve un cura que dixo que non quere dinero. Dixo, non quero dinero, recen ustedes. Non quero dinero, non echen máis dinero aquí. Dice, ustedes nunca echen dinero por rezar, recen ustedes. Tiene razón, pagar por rezar, poden fazer un. E aquí todo costumbre, sí. A ver si lleva unha buena caja, porque a gente decía isto sí, levaba unha caixa. Tiñes que ir aquí a un carpinteiro, que tiña un carpinteiro, e que che facía unha caixinha, e se pola caixinha, ou comprabas un metro de tela blanca, ou pintabas. Eu ainda acórdome dunhas caixas que había que levaban así uns pauciños para atrás, para levar o difunto. E despois, pos meter na fosa, na terra, que non había panteón, cortabanlles co serrón aquela mequinha de madeira, botábase para ali andando. Era un recién casi nacido, e fun ali ca asiña por ali, para o cementerio, ca caixinha, non? Éramos 4 angelitos vestidos de blanco e levábamos a caixinha, acórdome deso, sempre, nunca se me olvidou.
E despois enterrábala na cova e xa vai. As sepulturas eran todas de terra. Non había panteóns como hai hoxe. Nin o primeiro. Cementerios que non había un solo nicho. Chegaban e había un enterrador, facía o furado, metías ali a caixa, o morto, e despois unha cruz. Todo o cementerio grande que fora, pois todo estaba cheo de cruces. El cementerio era sagrado. Las flores también para el difunto. Eso era sagrado. Doa, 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 costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Cando morría algunha persoa moi achegada, o pai ou a nai, e o neno era pequeno, non levaban, apartábano da casa para que non vira o espectáculo. Había sempre familias que collían os nenos hasta que terminaron o enterro, tal que se acostumbraran. A mí xa me levaron desde moi pequena a ver os mortos, que agora din, ai non, que collen un trauma, ai non, que non ve, aunque sea unha persona da familia. Cando xa era un poquinho maiorciño e tal, e creían honestamente que podía velo, entonces iba a ver, e deixabanlle ver o cadáver. É dicir, que aprendes a coller a morte como unha cousa natural, unha cousa que ten que pasar. Non é que non che impresione a morte, é que non che dé a pena a xente que morre, pero é dicir, é unha cousa do máis normal, nacemos e temos que morrer. A morte é simplemente a perda da vida, baste e punto. Porque a morte encargábanse de crear ese medo tamén a educación eclesiástica, cousa, o morrer. Había que pensar xa no inferno, no purgatorio, que tamén se hasta aí. Pero, sobre todo, a resurrección final. Non penso que vou a ninguna parte. Gustaríame decir, bueno, mañán, cando morra, que cada vez o teño máis perto de máis. Que non sei, que estivera como un pasarillo nunha rama vindo os meus amigos falar, ou a meus poetas amigos facer versos. Que o importante non é só decir teño que morrer, morro, que acabouse todo, non, estamos morte para encontrar o que decimos la vida eterna. Pero penso que desgraciadamente a morte, o fin de unha morte que levamos desde que nacemos, porque estamos morrendo moitas veces ao longo da vida.